A Pobra do Caramiñal acollerá a terceira das 6 probas que compoñen este ano a Trail Galaica, despois das carreiras disputadas en Ames e Muros. Será este domingo 13 de maio e desenvolverase íntegramente polas paraxes da Serra do Barbanza. Cunha distancia aproximada duns 23 km, a proba terá como punto de partida e de chegada o Mirador da Curotiña. Agardamos que todo saia ben, perfecto, como anos anteriores. É un trail con moito interese polo seu nivel deportivo e ademais pois se desenvolve nun entorno de gran beleza paisaxística e, bueno, pois é unha proba que desperta moito interés de todos os participantes e animamos a que a xente vaya hasta ali e disfrute do evento. A proba deste domingo será valedoira ademais para o Campeonato Galego de Trail e incluirá outra proba de menor distancia, un mini trail de 16 km. Dende a organización agardan unha participación de máis de 150 atletas. Para nós é un entorno único. Esta proba entra dentro do circuito de carreiras de montaña, perdón, o circuito de trails de montaña Trail Galaica, que este ano mudou o que é a súa denominación. É a terceira proba e, bueno, para nós é a de maior beleza, tamén a de maior dureza, pero o que é o elemento paisaxístico desta proba é impresionante. Sempre todos os participantes nas dúas edicións anteriores do circuito coincidiron en manifestar que é a proba máis bonita e a proba máis dura de todo o circuito. A carreira da Pobra este domingo seguiránlle posteriormente Santiago e Boborás os días 10 e 30 de xuño, respectivamente, e Pantón o 15 de xullo, que porá fin a Trail Galaica 2018.